Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a Ribeira en estas comisións que ahora celebramos os viernes, pero que non por eso deixan de ter a mesma importancia que sempre tuveron. En estes momentos estamos traballando dunha forma intensa no que é a preparación do verán, no todo relativo cas playas, a cortelería, a división, o feito de control de os aforo das playas, cuestión que non é nada sinxela, que vai a ocupar creo que bastante tempo e sobre todo levarnos no verán a un control exhaustivo da playa para intentar que non se superen eses aforos. En este sentido, hoxe aprobábamos a solicitud á Xunta de unha subvención que incluye parte do material que vai a ser material permanente de emergencias, pero que nos sirve para o control de playas, como pode ser a compra de 2 drones que levan ese control de presencia de personas e, polo tanto, tamén a súa labor que durante todo o ano vai a prestar de búsqueda de personas, que sirve para incendios forestales, pero que tamén este verán pode prestar unha importante labor a hora de controlar a afluencia en playas, que a formación tamén de 8 personas, o que é tamén a colocación en 14 playas de módulos piloto para que se vexan o que son as distancias que se deben manter, o que deben ocupar 2 personas, 3, 4 personas, e polo tanto vamos a comprar esos 14 módulos que van a estar en playas sobre todo pequenas ou en playas grandes como Coroso, en 3 puntos de afluencia para que se podan ver o que no resto da playa debe ser a distancia que entre os bañistas deben seguirse. Por outra parte, mañán sábado o mercadillo volve ao que é a súa actividade tradicional, si por elo entendemos o que é a prestación non só de alimentación, sino no textil. O mercadillo de Ribeira é un dos máis importantes de Galicia, prácticamente hai 190 puestos, polo tanto, esa limitación do 50% de puestos levan a que mañán sobre 85 puestos tan solo de textil se incorporen. Mañán vanse a incorporar os números pares, mantendo as distancias que teñen que levar entre todos os puestos, que son maiores das habituales, non? Dentro de 15 días volverán estes pares e dentro de unha semana volverán os puestos que teñan licencia impar. Por outra parte, hai 2 temas que a partir da semana que ven pois son importantes. Un que é a partir do lunes, que son os 400 plazas para autónomos, para todos aqueles que estén en ERTE ou no paro como consecuencia do COVID no momento de solicitud, que, como digo, empeza este día 15, dos 400 novos cursos en 11 temáticas diferentes e que se acabarán o plazo no momento que se cubran as 400 inscripcións oportunas, en a que só se exixe a declaración xurada de estar dentro de o que son os condicionantes para poder solicitalo, é dicir, autónomos, parados ou ERTE no seu momento. Aleatoriamente se facerán as comprobacións pertinentes para ver que se está a cumprir. Por outra parte, onte aprobábamos o que son todas as axudas COVID, é dicir, as que van para a innovación do comercio, por un valor de 150.000 euros, as que van para axudar a parados ou ERTES por 95.000 euros, e o que son para comercios asimilados, como poden ser, en este caso, academias ou como poden ser xinasios, de 700.000 euros. Para todo isto vamos a abrir a partir do martes unha oficina permanente para axudar a xente que queira solicitar tanto o ingreso mínimo vital, como poden ser as axudas COVID, como poden ser calquer outra tipo de comunicación que se teña que dar sobre as medidas do Concello, que van a estar na primeira planta do mercado municipal de 9 a 2 a partir do próximo martes, non? Esas son, sobre todo, pois o máis importante do que se vai a aprobar na comisión de hoxe. Decir que para as inscripcións a partir de o lunes de o que son os 400 cursos, o correo electrónico é o mismo que tiñamos anteriormente, aplicándolle un 2, é dicir, en este caso sería www.ribeira.academy, acabado en Y.
Nada máis, espero que esta información sirva pois a moitos usuarios, sobre todo, xa digo, a semana que ven é importante polo comenzo desas axudas e polo comercio de o que é a posibilidade de que comerciantes autónomos, parados e ERTES se inscriban en estes 400 cursos de formación. A todos nada máis. Moitas gracias, como sempre. Agora ven un momento difícil, é dicir, xa non dependemos de medidas de confinamiento, senón de medidas de sentido común. Eso é o que temos que aplicar, e nada máis, sentidiño, moitas gracias e ánimo, e arriba Ribeira, ánimo. Who will hold his heart out in his hand?
camarón mal, tío.